Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xoán Bascuas, de Ana Peón, de Virgilio Costas. 25 minutos de tertulia. Temos que falar de Cataluña, de Galicia, da reforma electoral que quere sacar adiante o PPDG. Pero imos primeiro falando desa consulta soberanista que Artur Mas quere celebrar o 9 de novembro, como está previsto. En principio, di el, dentro do marco legal, pero pois non vai contar, e xa o dixo Rajoy con claridade, co aval do Estado, así que, bueno, pois todo parece un pouco contradictorio. Eu non sei como credes que se vai resolver esta situación, quen está fallando aquí, o Estado, o goberno catalán. Xoán Bascuas, na túa opinión. Bueno, depende desde o punto de vista que se mire. A realidade é que existen opcións legais para poder efectuar a consulta. De feito, o Instituto de Estudios Autonómicos ten determinado 5 vías para que se materialice a consulta, 2 delas pasan por autorizacións do goberno español. Co cal, se houbera unha vontade política de que iso acontecera, pois podría desenvolverse a consulta. Tal e como vai acontecer, por exemplo, en Escocia, onde se pactou entre o goberno escocés e o goberno británico a celebración dunha consulta nunhas condicións determinadas, se pacta tamén a data e vai se desenvolver o proceso sin ningún tipo de problema. E máis, creo que a sabia decisión do goberno británico en todo este proceso é o que vai levar a frustrar a expectativa de que Escocia se poda independizar. Con todo, si é viable que se efectúe esa consulta, sempre cando exista vontade política, e ademais hai outras 3 opcións que non pasan necesariamente porque se efectúe o visto de praxe por parte do goberno español. Algúnas delas pasan desde a propia capacidade legal que poda ter o propio Parlamento catalán. Compre lembrar que o Parlamento catalán vai presentar, as forzas políticas van a presentar unha decisión do Parlamento catalán nas Cortes Xerais do Estado ao respecto da dotación de autorización para que se efectúe esa consulta. Gustaría a ti que se efectuara esa consulta? Como demócrata, ningún demócrata se podería opoñer a unha decisión na que o povo decide. A ver, Virgilio e Ana. Silencio na mesa. Non sei se é porque concordan con Xoán ou me temo que non, non? Eu creo que é un mal negocio que está plantexando Cataluña, é dicir, Artur Mas está enganando aos cataláns, está contando unha milonga mal contada, porque Cataluña sin España non vai millor económicamente, aparte está vendendo como que se o oasis catalán forse millor que o resto de España e non nin cultural, nin económicamente están millor que nós, porque tamén se decía que en España había corrupción e ali non, pois, en fin, eu creo que cando menos empatan, non? E un triste empate. E España tamén perderá económicamente, non? Obviamente, pois, Cataluña é unha parte moi importante do PIB español. Todos perden. E eu creo que eso é o que teñen que facer, non? Eu non sei se Artur Mas realmente quer facer esa consulta e eu creo que realmente non sabe como sair dela. Eu creo que a sociedade catalana sí que está nun ánimo de facer a consulta e non sería malo facela, pero o que sí que ten que facer o goberno e os partidos que están en contra da consulta é poñer todas as armas para ganar esa consulta, non? É dicir, nin incentivar ánimos en contra de Cataluña, e, sobre todo, demostrar aos cataláns que o que queren facer é un gran erro. O de pactar as preguntas que plantexadas, máis que nada, por parte de Esquerra, que é a que leva a voz cantante en todo este proceso, e Artur Mas se rende de Esquerra, eu creo que é unha pregunta moi tramposa. Teñen que ser unha simple pregunta, que era independencia, sí ou non, xa está. E logo, que os partidos fagan a campaña e que expliquen o de Escocia. Eu non coñezo o proceso de Escocia profundamente, pero eu creo que aí as situacións son diferentes. E eu creo que aquí Cataluña plantexa o referéndum como posible solución á crise económica, inda que despois xa están dicindo que só o tema económico non se pode plantexar porque senón quedan a imaxe que temos dos cataláns de pedichós e de solo de la pela, pois parece que lles deteriora. Bueno, eles empezaron o debate por esa senda e é difícil que a cambie, non? Ana, ti... Sí, xa teño dito máis veces que os cidadáns esperan dos seus políticos que lle resolvan os problemas, pero hai políticos que a súa especialidade é crear problemas. Ese é o caso de Artur Mas. Xa tiña dabondo problemas Cataluña, el inda todavía
día a día crea máis problemas. Unha comunidade autónoma que estaba en quebra, unha comunidade autónoma que ten que recibir do Estado fondos para pagar os seus provedores, que ten que recibir miles de millóns para poder financiarse, que ten que pechar hospitais, que ten que recortar nóminas, etcétera, etcétera. Nesa fuxida hacia adiante, pois Artur Mas únicamente se dedica a este discurso soberanista que non leva a solución dos problemas dos cataláns. Os problemas son basicamente económicos, creo que a súa incapacidade de xestión é a que está levando por este camiño que non leva a ningunha parte. Respecto á consulta, bueno, pois a Constitución española é clara nos seus primeiros artículos. Teñen que ser todos os españois os que decidan o seu futuro. Entón, esta consulta... Eso non o di a Constitución española. Perdona que che diga, non o di a Constitución española. A Constitución española di que la soberanía nacional reside en el pueblo español, evidentemente, en el conjunto del pueblo español, no en una parte del pueblo español. Pero luego falo. Sí, reside, lo que dices tú, en el pueblo español, no en una parte, no en una esquina, en un territorio de pueblo español. Esa consulta no encaja en la Constitución, y entonces dentro de esta estrategia digamos casi surrealista que está llevando a cabo Artur Mas, pues ha enviado cartas a los dirigentes europeos, no sé ahora, no sé ahora si Angela Merkel, de la que hablaba antes, que como está lesionada y con la cadera rota, pues a lo mejor se anima a leer la carta, porque creo que hasta ahora no la ha leído nadie ni la ha contestado nadie, ¿no? Entonces están, y lo que decía Virgilio, está engañando a los catalanes. Si se independiza Cataluña, no podría seguir en la Unión Europea. La situación económica, pues hay muchos estudios económicos que dicen que perdería varios puntos de su Producto Interior Bruto, es decir, que económicamente sería malo para ellos. Y esto Artur Mas, pues... A ver, Xoán, moitas cousas que decir, sí, e non quero abusar do tempo. Para empezar, o caso catalán é un dos casos políticos no que demostra que hai xente que é capaz de ver a mota de pó no ollo alleo e non a viga no propio. Primeiro, creo que compre desenmascarar xa o que os medios de comunicación que teñen unha tendencia política determinada están a facer con Artur Mas. Artur Mas é o responsable da situación política que hai día de hoxe en Cataluña. Pregunta, se Artur Mas non fora presidente da Generalitat, fora outra persoa, esta situación mudaría? Non. Sí. Se non fora de Convergencia e Unión. Sí, porque hubo un presidente que era Jordi Pujol, con un sentimento máis catalanista. Me vale perfectamente ese exemplo. Amenazou, pero nunca chegou a estos pasos. Sabes o que dixo agora mesmo Jordi Pujol? Dixo, levo 30 anos buscando un caixe e non o hai. E non o hai. Como que irades. O falar non ten cancelas, o problema é cando estás con responsabilidades. Podemos mirar o caso de Durán Illeita. Durán Illeita non ten unha mesma posición a ese respecto. Verdade? Pero Jordi Pujol si apoia esa situación. Boa máis. Durán Illeida non tomou decisións similares a de Artur Mas. Non, claro que non a tomou, porque está nunha federación e pode adoptar a súa posición, pero boa máis. Un exemplo, Ibarreche, que deu pasos máis alados que está dando o actual presidente do PNV, e que non parece que vai a dar os mesmos pasos. Quero ver onde vai rematar a proposta que inicia agora mesmo o PNV no Parlamento Vasco. Quero velo. Evidentemente vai ir a outro formato, e de logo xa dixo que non iba a levar a decisión final ás Cortes do Estado. Pero volvendo, eu si creo que de non ser Artur Mas a figura que estivera gobernando agora mesmo, este proceso seguiría adiante, porque estamos interpretando ao contexto de Cataluña nas pautas que son propias de outros lugares do Estado español. En Cataluña, a cidadanía si vai por diante das forzas políticas, algo que non acontece en outros lugares. Falábamos antes do que di a Constitución española. Mira, a prova evidente tela nun referéndum sobre un Estatuto de Autonomía. No referéndum do Estatuto de Autonomía é consultado o Constituto do Pobo do Estado español? Non. Por que razón? Por que razón? Porque hai unha, supostamente, no marco xurídico actual, unha cesión de competencia. E de eso do que está falando, que é posible efectuar unha cesión de competencia. Son os dous primeiros supostos que manexa o goberno catalán para... Remato. Para un estatuto que un referéndum para romper España. Por que? Porque o futuro... Remato axiña, doche tempo a todo. Decidesme que, ou disme ti, Virgilio, que non é o mesmo o caso escocés. Eu non vexo por que non. Que non coñezo en profundidade, non podo compararlo. Digo máis, mirade, no caso escocés, xa están a día de hoxe en Westminster, efectuando un estudo sobre que alternativas ante unha eventual derrota do referéndum pola independencia de Escocia, pois que alternativas de un novo modelo estatutario se lle pode dar a Escocia, porque son conscientes de que non é o mesmo caso irlandés, do escocés
do galés. Algo que non aconteceu no caso español. Antes falábamos da familia real, non? Ben, pois o que está acontecendo co marco autonómico a día de hoxe e o que está acontecendo tamén coa familia real é como consecuencia de decisións e de necesidades de acordo que se deron na década dos 80, que non son posibles manter a día de hoxe. Falabas antes de Estados Unidos, non? E da súa Constitución, a Constitución máis antigua do mundo, gracias á súa capacidade de reforma. Gracias á súa capacidade de reforma. Ten só 7 artigos e xe creo que van pola emenda número 21. Pero ao mesmo tempo, cada vez que se fai unha consulta ao respecto das emendas, tamén cada Estado ten capacidade de consulta, de efectuar consultas. De feito, recentemente aprobaron unha sobre a produción de cannabis, non? Que quero dicir con isto? Eu lanzo outra pregunta adicional. Que está por riba, neste caso? A vontade dun pobo de ser e de decidir ou un marco legal? Porque se así fose, só queda sempre unha solución, que é a de ir pola vía que seguiu na transición española. E iso implica que sempre se vai limitar a posibilidade de un escenario a maiores. Sempre haberá que aceptar este marco. Se imos a un modelo de reforma constitucional, fixádevos, ten que haber 3/5 do Parlamento catalán, perdón, do Parlamento español, que o acepten. Logo facer a consulta. No marco este que participe o conxunto da cidadanía española. Ben, e se en Cataluña o 80%, por decir un número, o 70%, está a favor da independencia e o 52% dos españoles están en contra, que contexto político deixamos? Neste caso, que decida o pobo catalán é o mellor que se pode facer, porque é o que menos crise política vai haber. Negarlle ao pobo catalán a posibilidade de decidir vai significar agudizar aínda moito máis a crise. E, ademais, eu teño o convencemento de que se o pobo catalán ten a posibilidade de expresarse, non ten por que sair necesariamente a independencia, sino outro modelo político. Fíxelo ben, pero non sei se os convenciches. Non, xa non contabas, non? Eu concordo en parte contigo que hai un clima na sociedade catalana de incomodidade co marco actual e que necesitan un cambio. E eu creo que as forzas políticas españolas e o goberno español, sexa agora o PP ou que sexa, teñen que dar pasos adiantes intelixentes para arranxar o tema da situación actual, porque é unha demanda que ou se resolve ou vai estar permanente. Lembrade que tanto no caso vasco como no caso catalán decidiuse un novo marco político, un novo marco estatutario, se dixo directamente que non. Todo isto alimenta tamén esta situación. Que a maior autonomía das comunidades autónomas non tampouco implica maior fracaso do país como tal, porque pasamos de ter cero autonomía a ter moita autonomía, no caso de Galicia, e eu non creo que Galicia podemos estar de acordo, gustarnos máis ou menos este goberno, pero eu creo que está mellor gobernado con autonomía que sin autonomía, porque xa non depende de todos os problemas de Madrid. O principio constitucionario que tanto defendía o presidente Fraga, non? E eu creo que é así. E eu creo que en Cataluña hai que polo menos, darlle unha válvula de escape para que a xente opine. Eu creo que hai que explicar aos cataláns as consecuencias de ser independientes. E son moi graves. Que efecto pensar que non o saben? Non, eu creo que... Porque eles si están manipulados e os demais non? Non, eu creo que o que están contando ali dentro... Bueno, Artur Mas en ningún momento admite nos vamos a quedar fora da Unión Europea, nos vamos a quedar fora do euro... E alguén pode afirmar a día de hoxe, podes afirmar a día de hoxe que quedan fora da Unión Europea? Non, demostro... De entrada sí. Mira, posiblemente... Porque hai un acordo internacional... Non é certo. Non se entera. É falso. Desde logo non poden esperar que o goberno español se quede de brazos cruzados e lle dé a vendida como Estado independiente da Unión Europea. É que os acordos do marco internacional do 76 din que calquer parte integrada nun Estado que adopte acordos ten que asumir de forma inmediata os mesmos. Iso implica o acordo de incorporación á Unión Europea. E logo o propio tratado constitucional... Vai ser de inmediato, vai entrar no euro de inmediato. Non vai sair do euro de inmediato, que é outra cousa. Como que non vai sair? É que ningún Estado pode sair de inmediato do euro. Pode algún Estado? Non se pode sair do euro de inmediato. Un Estado independiente non pode sair... España, ainda que España quixera sair do euro, non pode facelo inmediatamente. Ten que haber, igual que na incorporación hubo un proceso de transición, tamén neste caso habría que habelo. Eu insisto, o Tratado Constitucional Europeo di expresamente que quedaría fora. Non o di. Non hai ningún... Todos os responsables comunitarios... o din algúns povos de Bélxica que están implicados en casos semellantes. Non é certo. En Gran Bretaña tampouco hai ninguén que se atreva a dicilo. Cameron dixo, pero non ten ningún tipo de acervo xurídico que o afirme. Non o hai. E despois gas natural vai seguir tributando na facenda catalana como tributa agora. Como se lle imputa agora esa presunta tributación, que
que non é así. Eu fago a pregunta inversa. É que é unha empresa enerxética e España vai ter que tomar unha decisión sobre iso. Claro que sí. Porque non che nego a maior, non che nego que España vai a xogar en contra, pero que eu vou... E Repsol vai a seguir tributando en Cataluña. E todo eso... Toda a parte que ten ali. E por que non? Ao mellor, con o novo modelo tributario consiguen que outras empresas españolas pagan para lá. Non o sabes. Vamos, é que a eléctrica portuguesa tributa a produción eléctrica en España e en Portugal todo. Está interesante. Gas natural onde tributa agora mesmo? Doulle a Ana. E non o pode facer xa agora en Madrid? Pode facelo agora mesmo en Madrid? Onde está a Unión Fenosa? Pero pode facelo. Pero por que non o fai? Pero cunha Cataluña independente, España non vai deixar o suministro eléctrico e enerxético en máis dun goberno independente, ademais que se acaba de independizar e que ademais non vai a ser polas boas. Ti non sabes en que condicións vai dar eso. Primeiramente, antes de chegar a ese punto, perdona, acabo rápido, antes de chegar a ese punto, hai outro previo, que é ver o que di o povo catalán, porque si todo vale con tal de que o povo catalán non decida, entón apaga e vámonos, porque isto non vai a ningún lugar nunca. Nunca, isto é nunca de nunca de nunca. Estamos a decir que non hai posibilidade de que un pobo no Estado español se emancipe pola vía democrática. E pareceme moi grave, porque entón todo isto o que vai conducir é agravar moito máis as relacións de Cataluña co conxunto do Estado español. É o que eu vexo. E no caso vasco, ni te conto, se chega a ese extremo. Bueno, no caso vasco xa se intentou e non pola vía. Non é comparable. Perdón, Ibarretxe era un Estado libre asociado, que é unha cousa distinta. A mí sorprende, podo entender que, que Convergencia, Esquerra Republicana, pois falen da independencia de Cataluña, pero a mí sorpréndeme que desde Galicia haxa, e digo con todo respeto hacia as ideas de cada un, que haxa forzas políticas en Galicia que apoyen isto, tendo en conta que o que máis prexudicaría a Galicia sería a ruptura da Caixa Única da Seguridade Social. Galicia ten un porcentaxe da población de edad avanzada, deficitaria, depende nas súas pensións de que exista esta Caixa Única da Seguridade Social en España. Entón, eso, que desde Galicia se plantexe esta ruptura, a mí sorprendeme moito porque, desde logo, para Galicia sí sería perxudicial. Creo que calquer persona sí sería perxudicial. Porque hai que manter a solidaridade... Xa que mira Cataluña non desde Galicia, ese é o problema. Hai que manter a solidaridade entre todas as comunidades autónomas, que ademais está recollido na nosa Constitución. E outro matiz, cando falas de que a vontade do pobo catalán ten que estar por encima do marco legal, pero que o marco legal non é unha imposición, o marco legal é o marco de convivencia que nos demos todos os españois e que foi aprobado en referéndum mayoritariamente, mesmo por los cataláns. Os cataláns, cando se votou a Constitución en España, deronlle masivamente o seu apoio. É dicir, que non é un marco legal imposto por unha dictadura, é un marco legal de convivencia que nos dimos todos, incluídos os cataláns. O que eu creo é que se quere cambiar ese marco legal, evidentemente nada é inamovible, pero que sí debe haber un consenso, como houve en aquel momento. Cambiar a Constitución con menos apoios políticos do que tuvo a Constitución do 78, a mí parece que ir hacia atrás. É dicir, se pode mudar a Constitución entre o PSOE e o PP para facer o do teito de gasto, foron eles as dúas únicas forzas políticas. Pero é unha cuestión moi puntual. Moi puntual. Pero cambiou a Constitución en 15 días. En 15 días. En fin de semana, en 15 días se cambiou. Pero para isto non, verdad? Para isto non. Eu pregunto, que hai que facer para que se dé, entón, eu pregunto, primeiramente, si entendedes que a vontade do pobo catalán debe ser respetada. Pregunto eso, para empezar. A vontade do pobo catalán expresouse no apoio no seu momento á Constitución. E agora temos unha Constitución que fala do pobo español. E daquela votaba Liber Barrera tamén. Falamos da falta de consenso, tampouco hai consenso no Parlamento de Galicia diante desa reforma electoral que vai aprobar o Partido Popular, que vai deixar a Cámara con 61 deputados en lugar dos 75 que ten na actualidade. Hoxe presentaba o BNG a súa proposta, que non pasa por reducir deputados, por reducción de salarios, eliminación de asesores, supresión das deputacións provinciais. Chamaba a oposición a unirse para parar esa reforma. Digo eu que pouco se pode facer, diante dunha reforma que podemos dar xa por feita, e que entendo que a Xoán non lle parece ben, agora me explicará por qué, e a Virgilio Costas, por exemplo, no teu caso. A mí, vamos a ver, é certo que se pode gobernar con 61 deputados e con 75, non? A Fraga parecerlle pouco 71 e ampliou a 75.
non creo que a salida da crisis vai a depender da reducción de deputados, non? Eu creo que, a máis, é un mensaxe moi malo porque parece que temos máis democracia da que nos podíamos permitir, non? E tampouco concordo cas propostas que están facendo os partidos da oposición que poñer en a moneda a democracia e dicir, bueno, pois aforremos no outro lado para poder pagarnos este Parlamento. Eu non creo que o que se vai a aforrar que 1,5 millón ano, creo, estimado, tampouco eso sexa a solución á nosa crisis. Eu non creo que, unha vez feita a reforma, vamos a ter garantido o éxito económico do país, non? E o que hai é unha visión reduccionista do que é a democracia, non? Porque o que se está poñendo en telexuicio é que os diputados só están ali para apretar o botón e non, e en teoría, pode parecer ingenuo o que estou dicindo, pero os deputados están ali para aportar a súa visión, inda que sexan do mesmo partido, porque non todos teñen por que opinar igualmente, non? E iso debe ser a pluralidade dentro dos propios partidos, porque senón que sexan máis prácticos, que unha vez resoltas as eleccións, que fagan o voto ponderado e xa está, un representa 43, outro 22, entonces, non, eu creo que os deputados deberían de estar dentro dos seus propios grupos. Outra cosa, que unha vez votado ou tomado unha decisión, respeten a disciplina de grupo, pero que poden axudar a conformar a toma de decisións. E esa visión reduccionista que non me parece ben a proposta do PP, e máis cando o presidente da Xunta, cando era líder da oposición, defendía que estas reformas deberían de facerse con maioría reforzada de 3/5 ou de 2/3, e que tanto a reforma da lei electoral como a reforma do estatuto, e que me parecía ben entonces, e creo que debe ser así, non? E co cual tamén un bloqueo para non reformar máis a lei, non? Digo porque me dou conta que temos menos de 5 minutos de tertulia, así que rapidamente, Xoán. Bueno, aquí tamén tería sí que moitas cousas que dicir. No, concordo basicamente con el. Solo un matiz que quero facer, e que o sistema electoral non está para xerar gobernos, está para crear unha cámara legislativa. O goberno é unha cousa distinta. De proposición e impulso do goberno. Exactamente. E tamén para a fiscalización do mesmo. Ao que vamos, é que o Parlamento é o espello no que se reflicte a cidadanía. Limitar a proporcionalidade implica limitar que esa Cámara actúe como espello da cidadanía. Con todo, vou dicir que no camiño que está collendo esta proposta de reforma, o Partido Popular está sabendo xogar moi ben e acertadamente as súas cartas. Primeiro, fai unha proposta que sabe que unha boa parte da cidadanía vai ver con bons ollos. Nesta desavinza coa política, estupendo, cantos menos políticos xa no Parlamento, mellor. Segundo, a reforma do recorte faina sobre un elemento importante, que é sobre a asignación de escanos a cada un dos territorios. Pasan de 10 a 8. 8 representantes pola Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, e o resto se asignaría os 29 seguintes, se asignarían en función do número de habitantes. Pero, ollo, siguen ser representando máis os kilómetros cuadrados que os habitantes. Iso fala moito do sistema electoral. O sistema electoral está para representar a cidadáns, non kilómetros cuadrados. Creo que a medida que acaba o chamado que acaba de facer o Bloque Nacionalista Galego é un chamado intelixente. A oposición ten que aproveitar esta ocasión para demostrar que é capaz de dar unha resposta unitaria, a unidade e o consenso, que, por certo, nas Cortes Xerais do Estado é impensable en España facer unha reforma do sistema electoral sin que haxa un acordo entre as distintas forzas políticas, porque estamos a falar do que se reparte aquí, non? En definitiva, aquí o que vai facer Feijóo é de forma unilateral, algo semellante ao que fixo Fraga no seu momento, só que Fraga hacia arriba, e vai consistir en sobrerepresentarse a sí mesmo. Isto é, o Partido Popular con 40% dos votos pode conseguir perfectamente o 56% dos escanos, mentres que as forzas políticas minoritarias terían que superar o 7%, no mellor dos casos. E que implica isto? Un concepto determinado de democracia. Aquí a maioría impón e non nos importa para nada as minorías. Ese é o concepto de democracia que ten o Partido Popular. Ana, e aquí non concordas outra vez con... Non concordo porque eu creo que a democracia non depende de que haxa 61 ou 75 diputados, non ten absolutamente ninguna relación a democracia con un número de diputados, porque además hai que lembrar que cando se aprobou o Estatuto de Autonomía de Galicia, os que o elaboraron en aquel momento consideraron que unha representación adecuada dos cidadáns galegos sería entre 61 e 75, perdón, entre 61 e 80. En un determinado momento hubo 71, despois Fraga ampliou 75, agora neste momento, nestas actuales circunstancias, pois considérase que se pode ir a franxa máis baixa que contempla o Estatuto, pero que figura, eu quero
quero destacar este tema, esa previsión de 61 a faltaría, 80 no estatuto. Quero decir que naquel momento, cando se aprobou o estatuto, non houbo absolutamente ninguna voz, ningún partido político, ninguna organización que considerase que con 61 deputados Galicia estaba mal representada, porque senón non figuraría no estatuto. Quero decir que ninguén o puso sobre a mesa. Tamén o di da Constitución Española de 300 e 400 e non se muda. Figura dentro do estatuto. As circunstancias, pois, teñen variado. Neste momento hai unha reducción. Cando dices actuales circunstancias, a que te refires? As actuales circunstancias económicas. O sea, Económicas que todos os cidadáns entenden. O sea que as circunstancias económicas veñen para quedarse, porque vamos a facer unha reforma de coyuntura. Perdona. Eu entendo que a crise é coyuntural e vamos a salir dela. A un cidadán que ten unha empresa e que ten que reducir traballadores. Ou unha familia que ten un pequeno comercio e que ten que traballar máis horas nese comercio. Si podemos ter unha administración, un goberno, cando hai que aplicar esta reforma, cando hai que aplicar esta reforma, cando sería de aplicación, cando sería de aplicación. Cando haxe unha demanda social no, cando sería de aplicación, sería para as eleccións de 2016, non agora. Por tanto, vamos que estamos na crise. Vamos a seguir na crise. Claro. Escoita, os gobernos tenen que responder á sensibilidade social. E hai unha demanda social neste sentido. De feito, Feijóo planteou este tema antes das eleccións, non houbo acordo cos outros partidos e dixo claramente vai ir no meu programa electoral. Se os cidadáns avalan eso é porque están de acordo con esa reducción de diputados. A min crees que ganou por maioría absoluta por levar esa proposta? Pero a min considero eu non o creo, eu creo que foi por outros méritos e por outros deméritos. Pero eso está avalado primeiro, está avalado polo estatuto, está avalado polas urnas. Non entendo este escándalo porque haxa menos deputados, porque o que parece que os grupos da oposición o único que se lle preocupa é o escano, porque o escándalo que houbo en Ague por un escano solo, vamos, que parecía que casi se rompe a coalición por ese tema. Entón, podese funcionar, remato, con 60... Agora seguimos nos fora falando deste asunto. Con 61 deputados, eu eso de que non se poda primar algo a Lugo e Ourense, pois non o comparto. Eu creo que a solidaridade figura na nosa Constitución e tamén no conxunto de España tamén se prima as provincias menos desenvolvidas e con menos poboación. Que haxa unha pequena prima por poboación, pois eu creo que Lugo e Ourense pois deben tela esa unha pequena prima, non, fíxate, en Lugo habería 8 escanos, Lugo teria 3 escanos, 8 que son 2 km cuadrados e 5 por habitantes. Que está perdendo población, e vai conseguir que a xente vai a ir a Lugo gracias a isto. Non, pero hai que ser solidarios, hai que ser solidarios. Deixémolo aquí. Seguimos ahora falando cando despidamos o programa. Vexo que vides con forza, me alegro moito, así que seguir así para próximos faladoiros. Deixémolo aquí. Mañá, hoxe non falamos de temas locais, pero mañá sí, mañá programa centrado xa nas cuestións que son noticias estes días na nosa cidade. Grazas, Xoán, Ana e Virgilio, feliz ano os tres. Grazas a todos por seguirnos. Mañá máis analizamos como sempre as noticias que deixa o día.